Ola, bos días, boas tardes, boas noites, a según cando vexades o vídeo. Bueno, eu salín a dar unha volta hoxe con un pau de selfie, non sei se me mallarei moito a gravar o vídeo, porque a compañeira fotografista que me acompaña habitualmente, Lu, se me marchou de balneario e anda por aí de remollo e me deixou, como dicía el outro, tiradito a la basura. Bueno, pero que non se crea, eu vou seguir facendo cousas, xa voltará e dirá donde é ese sitio que compartiches. Bueno, estou en Cangas, en Vilanova, no lugar de Vilanova, pertenece a Ohio, vale. Aí os americanos chamanlle Ohio, sí, porque dicen que alá teñen un pueblo que se chame así, Ohio, e eles dicen Ohio. Xa quixeran os americanos ter as playas e o patrimonio que temos nós decía, no Ío en toda Galicia, adiante, sobre todo, e aí abaixo, non se ve, detrás desas casas, hai unha playa fermosísima, tampouco a teñen os americanos, alá en Ohio non teñen eso. Area Brava. Bueno, pois pertiño da Area Brava, téndose aquí por un camiño que lle chaman Laxe do Prado, e si parece ser, aunque eu algo do pouco que leí non hai moito escrito sobre el, dicen, hai 2 artegos, posiblemente houbera máis, pero, claro, pasaría moitos anos. Eu non encontrei información, pero se alguén sabe de algún conto, algunha tradición, o que se dice no lugar, pois que me chame, ou que me escriba, ou que comparta con nós, e si sabemos máis. Bueno, eu non son experto, pero aquí temos o primeiro. Aí eu non sei se se ve ou non. Vamos a ver. Aí está o primeiro. Este está cheo de auga. Védelo? A ver. Aí está o primeiro. Sí. O primeiro deles. É un pouquiño ao lado, prácticamente. Aquí vou por encima dun penedo que está ao lado dunha carretera, posiblemente. Aquí debe de haber algunha intervención humana, sacouse pedra no seu día, e ao mellor incluso podía ser que houbera máis. E o outro, aí o tendes. Aí o tendes. Bueno, o que dicía, se alguén sabe de algún conto, de alguna tradición, de algo, que escriba. Sartego Canto. Aí está. E o outro, non sei se se ve, porque me do sol, creo que sí. Lío está. Bueno, este, bueno, non é o primeiro, eu xa había estado nun sartego aquí moi coñecido, que dicen, bueno, xa os que seguidores xa, igual xo vistes, que é a tumba do Demo ou do Xudeu, alá, moi pertiño, aí, a moi pouca distancia, que dice que ven o Demo a parearse para recriar, bueno, por aí ando pos da laxe do sartego ou da laxe do Demo. Estes non sei se teñen lenda, conto, tradición ou algo. Aí está. Vale, se alguén sabe que conte algo, vale. Espero que vos diga que disfrutarades deste sitio. Marchome aquí. Aunque estaba de tormenta, ahora está dando sol, e igual hasta vou á playa antes de continuar para lá a buscar outros tesouros. Graciñas pola compañía, escribides se sabedes algo da laxe, das tumbas da laxe, verdad? Ou da laxe do Prado, como lín eu que se chama por aí. Ata despois.